Exército. Ola, parroquia! Benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que no transporte público colocan o bolso ou a mochila no asento do lado. Para vos vai este programa. E, como sempre, este Menda Lerenda Carlos Beito está moi ben acompañado de dous mequemeques dunha talla increíble. Estou a falar de Lidia Veiga Oli. e Miguel Gómez Abad. Eso que dice é unha distancia de seguridade para xente que ten mal fedor, sabes? O mal olor. Crean aí unha distancia, a veces se agradece, ¿no? Que fagan eso. Ti xa das por feito que esa xente cheira mal. Sí, porque eu sempre prefiro pensar ben antes que pensar mal. Que boa persona Sí, é eres. verdade. É que é un mequemeque raro, é un mequemeque, bueno, que hai Sale que querelo. Está... Sei mal, Sí. sei antes de tempo e Sí. non acabei de formarme de todo, son como se di? Prematuro. Prematuro, sí. Pois sí, vimos a falar un pouco tamén fiando co inicio do programa desas viaxes en autobús. E a mellor a xente pensa, bueno, viaxe ir ao traballo, viaxe, que sei, ir de viaxe, non sei, de Erasmus, de Interrail, Que ten ou de suerte. algo así. Pero non, vamos falar concretamente do que eran as viaxes no autobús da escola. Toma, toma, E toma. no autobús, cando íbamos de excursión, que non hai neno ou nena galega que algunha vez na súa vida non fora de excursión en autobús a algún lado. Pode ser. Raro ten que ser que non haxa, mellor hainos. Se os hai, poñedevos en contacto comigo. Que arreglámolo. Sí, e falamos ca Consellería de Educación Sí. para que vos leven a algún lado, aínda que teñades 40 anos. Esa experiencia hai que vivila. Hai que vivir esa experiencia de ir no autobús. E vos tivestedes vivencias particulares nesas viaxes de autobús a algún lado así de excursión? Obvio. Obvio, microbio. Eu non son autobús, pensei que era máis aberto o tema de Sí, hoxe. sí. Xa estamos, me Miguel, me de enganaste, tío. Vamos a ir fiando, Mike Wazowski. Estoy para abrir apetito. Vale, Eu- muñeca rusa. Vou vos dicir unha cousa. Eu co bus teño unha relación de amor-odio. Amor-odio na miña primeira infancia, e na miña segunda, e na miña terceira e hasta agora que sigue sendo infancia. Porque eu gomitaba. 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 Non vomitaba, gomitaba. Gomitaba de botar gominolas. Mira, gomitaba de botar gominolas e todo o que comera antes de eso. E non por nervios, que si era das que se poñía moi nerviosa o día antes de ir de excursión a calquera lado, ainda que fora a Marcelles, sabes? En plan, eu estaba nerviosa. Entonces eu tiña un problema, que eu quería ir atrás, na ranchera. Cos guais. Co guais, bueno, ou con ca xente que falaba. Pero, a mí... Porque Lidia estar calada. No. Non o non está. levaba ben, non o levaba É ben. onde se fai o bingo ali No. atrás de todo, claro. Polo medio, normalmente, eu non habituaba esas zonas, era raro, a menos que estuvera aí pichi-pichi con alguén, que sí era como un lugar así como de ter intimidade. Falaremos desa parte Vale. do bus. Sí. E sempre me tocaba ir na parte de adiante onde estaban, evidentemente, as persoas que sacaban moitísimas mellores notas que a min, e os profesores. Pero eu, como gomizaba, tiña que ir diante, porque necesitaba ir vendo a carretera para concentrarme. Solo vomitaba na ida, a volta no. E foi é trauma, é trauma. O sea, a miña nai metíame no coche e aos non vos exagero, isto non é broma. Mamá, podes certificar isto en calquera momento. E aos 3 minutos estaba vomitando. Gomitábame toda. No coche. No coche xa pero indo para o autobús. No bus era demasiado. No bus era unha cousa increíble. Entonces estaba castigada. E ti, Mike? Castigada por un Porque eu tiña espírito de ranchera. Ah, vale. Pensei que era por un impulso fisiolóxico ese de vomitar, que non tes culpa ninguna. No, o que pasa é que despois non sei por que motivo a volta, eu creo que era porque xa tiña reconocido o camiño, a volta nunca vomitaba. Ou porque non tiñas comida no estómago tamén. No, porque eu Tiña almorzaba máis. sempre. Obligaban a Tiña almorzar. lambonadas Había que tamén. almorzar, sí. Exacto. Que pasa? Que vivencias, non sei, antes. Eu nos autobús, non tive nada. Todo soso, non tive nada así extraño. Era o dos que iba no medio ou adiante. Totalmente. No, era dos que miraba que zona do bus tiña a menor porcentaxe de mortalidade. No! Entonces, Pero en plan accidente ou en plan bullying? en plan accidente de Vale, vale. Era o mítico neno que se sentaba na ventá de emerxencia, da saída de emerxencia. Sí, é que se pode romper co martillo, sabes? Ese que hai aí para escapar rápido, se volca ou se hai algún problema deses. Entonces, o mellor sitio do bus
Fora cones, eu de neno miraba. Era a zona do medio, pero atrás, como os asentos número 38 40. Asento, sabes? Pero vos ibades en tronchos buses, nós íbamos en buses máis pequenos. Bueno, Sí, estaba ese facendo microbús, claro. Claro, bueno, en microbús, pois o mellor sitio sería, eu que sei, a plaza 18, 19. Pero que controladas ten as plazas? Isto está me asustando un pouco, verdad? Sí. Eras un prepper xa de neno. Pero, claro, sempre buscando supervivencia en todas as situacións posibles. E tú, Carlos? Eu iba adiante. Era o neno Pois a parte- que iba adiante. Pero das máis cando seas peligrosas, tes que mentir, porque entonces Tiñamos que despedimos. facer o guai, xa. Claro, non máis que senón Xa. non colas como me quemeco. É certo. Sí. Mira, confeso que sempre quixen ser dos que iban no medio, porque aquí abrimos xa un melón cando falaches ti de como dividimos un autobús nunha excursión escolar. Sí. Ti comenzabas moi ben dito, diante van os chapóns, os que iban cos profes. Sí. No medio iban as parelliñas, esas que se estaban aí tirando. Aí van- Bueno, non estou de acordo. Nesa zona iba a zona amigos, amigas. E logo sí, máis de zona de medio para atrás xa empezaban as parellas que enlazaban ca ranchera. No. Na miña zona Na sí miña era no. así. Ves, Debe ser algo mira, depende do bus. Claro, depende a mellor das algo zonas. territorial, algo dialectal. No, era, non sei. despois, había no autobús había como un baleiro no medio, que só estaban esas parelliñas. Despois empezaban o grupo de amiguis e despois atrás iban os guais ou os chungos no seu defecto. Algún repetidor, alguén co que non te quería sentar, evidentemente. Claro. Por iso me sentaba eu adiante. Pensaba que eu, cando era cativo, ao mellor duplicaba o meu peso, tiña doble papada, Mi vida. o pelo un pouco así taza. É dicir, eu era carne Serías o bullying. meu amigo, seguro. ¿Queres más chuches? Sí, totalmente. 12 chicles de fresa. ¡Oh, te pican! Sí. E Pues- 2 euros pa buzanitos. Pero estamos falando xa un pouco de peques, pero xa metendo aí de teenagers que o mellor a excursión de cuarto, a excursión de bacharelato, aí sí que xa cambian, ves, os contos. Non é o mismo de chuches que despois eso, no instituto que estamos falando antes. Ai, iba a dicir unha barbaridade, non é o momento. Di. No, Por que favor, va, que va, o que xa, va. tú me quemé que non está para estas cousas. Non estamos na radio pública. No, xa. que antes era, o sea, me refiero, era como teño 2 euros, vou comprarme gusanitos e despois os 2 euros eran para outras cousas, sabes, en plan, xa Pa gusanitos tamén. Pa gusanitos, efectivamente. No, xa intentabas gestionalos de outro xeito, porque a vos daban vos os cartos, o sea, espérate, cuestión económica. Volvemos a tocar o tema. Cuestión económica. O sea, saiu Sí, xa. claro, saiu tantas veces. Vos levabades a paja para esas excursións ou daban vos cartos ese día na casa para ir á excursión e comprar unha Coca-Cola? No, había cartos especiais para excursión. Sí. ¿no? Vale. E independientemente da paga que Sí. ti recibías cada semana. Claro. Vale. E acórdome do primeiro souvenir que comprei na miña vida, excursión, non quero tocar o tema, Domus da Coruña, Nada. comprara un pequeno colgante ali no paseo marítimo da Coruña, que me sinto tan... Pa Foi a ti, miña pero sí, pa sí, ti. Sí, unha rá, era Ai, unha me rá encanta. pequeniña. Foi a miña primeira adquisición como ser humano. Bueno, eu non sí. recordo cal foi a miña primeira adquisición, a verdad. A primeira vez que Me gustaría gastei saber- cartos, do Sí, IVA. sí, a mí, eu seguramente sexa comida. Creo Claro, ben. totalmente. o sea, Esa eu obxetos pasta. materiais non os comprei ata os 20 moitos. Eu na miña casa era máis economía circular. Dabanme 5 euros e logo eu, se non os gastaba, decía, pois, voulles comprar algo. Oh, que ben, Claro, moi entonces ben. compraballes algo e en verdad chegaban os 5 euros de volta en un concepto material. Un imán de Soria, por ejemplo, Mira, xa algo chegou a así. nena con trangalladas da excursión. Fai que che fai ilusión, Juan, fai que Ai, che que fai. bonito. Cariño, que imán tan bonito de Salamanca, luciches te a O verdad. deixamos un mes na neveira e logo vai pa o caixón de onde están todas as cousas. A miña nai sigue cun llavero que lle trouxen de Salamanca, ora fora Ai, que bromas. bonito. Dura a día de hoxe. Foron cartos ben invertidos. Que Non, vos- non máis de 2 euros seguro, pero sí, sí. Ajustados a inflación. Teño que contar algo bonito das excursións. Que? É que... Dá mamá, Miguel. Que pasou? No, pero non me dejas a mamá así, hombre. Dame, Como mamá. que te la de? Dame un pouco así. Un pouco de posar así. Que Me está tocando con bastante Miguel e máis eu fixémonos amigos nunha excursión. Sí. Oh. Non se acorda, eu para el non é un carne. Creo que ti te básicamente. fixeches amigo de Miguel. Eu pensei que fora defendéndote de 4 animais aí no patio do recreo. Nah. Fixémonos amigos na excursión a Barcelona. Ah, Que A fóramos Barna. en autobús. sí, sí. A Barna en autobús. Que foi que 14 horas de autobús Me e aí cago faste na- amigo.
Pero... Home, aí o faste amigo morres. O enemigo, totalmente. Pero fixémonos amigos nunha excursión. Vos fixestes amigos nas Bueno, claro, excursións? antes éramos coñecidos solo, claro. Claro, de clase. Aí Nin de subimos- clase. Aí éramos. evolucionamos como... Non éramos nin de clase, que íbamos a clases diferentes. Sí, sí. Fixémonos aí amiguis falando de Verdi Ciclín, xa o contamos algunha Sí, vez. é verdad. Sí. E despois de 15 horas, claro. É que sí, sí. Entonces hai amigues a É muerte. que eu, claro, conocía a todos xa os da miña clase. Eu era bastante amiga dos meus Porque o amigos. cole de Arzúa era petito. Era, Home, a miña clase éramos 16, 17. E non había máis clases, ou sí? Unha máis. A e B. Si, A e B. Bueno, xa non entremos Os neso. de A Sí. van a ganar. Os de B van a perder. Ti ibas en A, non? No, iban B. Moi ben, moi ben. Pero éramos dos que ganábamos. Rompíamos la regla. É que os mequemeques somos de B, claramente. Sí que sí, que de sí. B, C Isto ou xa D. temos falado, isto xa D, temos falado. Igual de D. Sí, é que en moitos sitios non hai. Xa Hai A e B. sei, Pero somos B, éramos claramente. do final de todo. Clarísimamente, clarísimamente. En autobús, os mequemeques claramente sentarían no medio cara atrás. Sí, sí. É que o medio é a zona dos esquecidos. A mí dame Sí. seguridade porque non estabas dentro dos alumnos que lles importaban os profesores que estaban diante porque eran os chapóns os que iban a ter a vida resolta ou que iban a... Ou A os vida que non saca... resolta. Bueno, No, o que o instituto podía presumir deles no futuro, sabes? Entonces, eses estaban que vixiados. subían a media ao Claro, e colegio. os do ¿no? final eran os que facían moito barullo, entonces era tamén fácil de ter en conta deles, pero se perdía un da mitad, ese igual quedaba por aí tirado. Da mitad para atrás era cando empezaban señor conductor, acelera, acelera, E eu- acelera. teño que- Ou o de Carlos fíxose pis no saco de dormir. Quen eu? Si, ti. Eu non fun. Entón quen foi? Lidia Miguel Pis. fíxose pis. No saco, de dormir. dormir. Sí, exacto. Sí, correcto. Íbamos a preguntar Ibas movides a- eso, se vos intentabades sentar con alguén en concreto ou vos tiraba dun pé sentarvos con quen fose. No. Quen tiña chicles. Que Digo totalmente en serio. En plan, estamos ocecadas Sí, sí, nas eu, namoradas. o sea, aquí entra un tema tamén importante a destacar que levabas na túa bandolera barra mochila barra bolsillos. A ver, temos claro que É no unha- Soviet de sí, Arzúa sí. levan xa bocatas feitas. No, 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 claro. eso iba na cesta no maletero Eso, eso. do bus. Claro. Eso iba xa abaixo, pero falo do que levabas ti da casa. Porque eu metía yo Wallman, Wallman. sí. Un eu ti- walkie-talkie. No, Wallman. Que é de Wallman? meterlle un CD. Ah, hostia! Bueno. Ou que lle metías un CD. Pero E dicíase logo... Wallman. No, como era? Discman. Disman, Wallman o da cinta. Vos o Disman, o Wallman meu pai, o Disman eu. E despois o iPod. Primeira Ojo. intervención de Martín, creo, ¿no? Sí, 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 sí. Un aplauso para Martín que acaba de Eh, facer a súa primeira intervención. Intervención donde o micrófono funcionou ben. Sí, sí. En realidade foi a intervención número 2, pero a primeira Non- ignorásteme claro, non por entrou, completo. non entrou, Non Ignorásteme por completo. Ah, sí, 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 tamén ignorámoslo por completo. Moi mal. Era do medio. Perdoa. Perdimos o fío. Pois eso, Disman. No, acordo meu. O Disman Sí, ou sí. o sea, despois veu o que era o da música. iTunes. iTouch. iTunes. No, iTunes é a aplicación. iTouch. E despois levabas os clines, Sí, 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 unha sí. barrita de cacao para facerte interesante. No, no, no. Sí, eu sí, unha barrita de cacao sempre lle caía. Logo algo que tuvera mamá uns mentos, de repente uns chicles, un algo, e a carteira, co DNI e co tal, con moneditas. E cargados así coa carteira esas riñonedas das que faledes, cal é a excursión ou destino que lembrades mellor ou que máis cousas gardades no voso adentro, decir, esta excursión moloume moito. Pero en plan cookie. En plan cookie ou en plan que salvaxe tamén. Porque a mellor pode ser unha excursión moi digna. A mí teño que dicir que as que máis ilusión me despertaban eran as de ir ás fábricas de alimentos. Porque, sabes, rollo donuts, ir a Sí. ver os queixos como se fan, ir a eu que Antiga sei, Coca-Cola. ir ali a Feiraco. Nós eso non fixemos Sí, nada. pois nos deso. fixemos varias e era moi interesante porque ao final da excursión dábanche comida, dábanche cousas para levar e eu escondía a que me daban e logo iba a dicir, non me déchedes. E logo chegaba a casa con varios, entonces contribuía á economía familiar. Que listo. Sabes, Ostras. volvía con 4 queixos en vez de con un. E onde os metías? Na mochila? Recordo de ir a Donuts aquí en Santiago, a máis son excursiones do día, sabes, rápidas. Sí, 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 e sí, sí. volvín con 12 donuts. Tranquilamente. Pois tuveron que cambiar as cousas porque meu pai díxome unha vez que non sei se isto é broma ou é verdad, pero díxome unha vez Vindo que dun humorista, sí, o mellor era bromis. pode ser. No, pero díxome que fora a Domus e non lle quedaran máis ganas de comer donos e desde aquela non volvo a comer donos. Claro, pero Por como os facían. Sí.
confirmamos. Sí, pero eu iba con mentalidade moi de neno. Con daquela. excavadoras, me dixo. Con excavadoras. Rollo para coller a masa. Sí. Bueno, a máquina, sí. E ves como revolve todo industrialmente, pero daquela non pensas nese mal, pensas que sabe ben e xa está. E ti foches así algunha potente? Sí. Pero é que eu a máis potentorra foi a París. Caramba, Pero Sartúa, claro, eh? nós tiñamos French. Francés, oui. E tiñamos francés dotativa, entón podíamos ir a París. Pero para ir a París, clink. Entón o que molaba, en verdad, da excursión non foi tanto a excursión, que tamén foi fenómena, senón o proceso de conseguir cartos. Rifas. Miña nai dicíndome: hoxe hai festa na casa da tía en tal sitio. Acórdate de para rifas. Familia. Non o sabedes, pero pagastesme todos a excursión a París. Polo menos a mitad. Ou poñíamos puestos na festa do queixo, aínda me acordo que, por certo, este fin de semana... Sigue facéndose. Claro que sí. Nas feiras así, eu acórdome na última que fui en Monterroso, Toma. que estaba ali grabando de Ninjures, teño que... estaban os cativos cas rifas. Eu animo... Non, pero é que non só que rifas, nós poñíamos puestos. E pulseiras. Sí. E facíamos compostos, eso, pois unha mamá facía unha empanada, outra pois un bizcocho, outro papá facía Libros de receitas. tarta da abuela. Había libros de receitas do Xelmírez, se vendía. Que guai. Sí, en serio? Sí, bueno, e pulseiras e cousas. Nós tuvemos un ano palomitas e todo. O palomitero que lle regalaron a meus pais pola boda usouse, non sei se foi pola boda ou ganou No, pola meu boda pai non no Ora xa non se pode Non facer. te rías, que és Ora peor. xa non se pode facer o tema da mampost, bueno, todo. Podes. No, porque hai que ter o curso de Sí. de alimentos. Pero aos chavales deixanlle. sí. Aos Ah, chavales os chavales deixanlle. poden Saltan manipular. a lei Sa- como... sí. Tomar por culo. Pois eu confeso que esas rifas, con todo cariño yo digo a miña irmá, vendía máis ela. Vendíachas tú, irmá? Que malévolo, Eu non as quería vender. Facía o traballo do irmán. E iba a miña irmá, collía o talón de rifas e marchaba a vendelas ela. Porque lle gustaba. Sí. Pero explotabas. ou No, era- no, Había porque que ela saber quería. vender as rifas, había que miña saber irmá, vendelas, que é unha Vendedora. persoa super introvertida, é dicir, que non é unha persoa, unha nena que lle gustara falar, pero le iba Porque ao mellor vender. era porque así tiña excusa. Pode ser. Claro. Pode ser. A veces a mellor a xente que non lle gusta falar é porque non atopa xente coa que falar a gusto. Tamén. Sabes? Sí. E logo tamén disfrutaba moito das excursións culturais, sobre todo as de ir a ver as míticas pelis estas que che poñían aí aquí en Santiago poñían Cine aí. iraní No, dos películas anos 60. películas de Xa animación nos levaban ou daquelas. que tiñan un mínimo de Sí. contexto cultural que podías aprender. E molábame moito. E molábame polo detalle de que ali, claro, o teatro era grande, coincidía tamén en teatro. Outros coles. Coincides con outros coles. Entonces aí se xeneraba un conflicto de como territorial, Total. unha especie de loita de tribu de monos. Total. E empezaban a chover insultos gratuitamente entre un colexio e outro sin veñer a conta. E me molaba ese como se toreaba eso, ¿no? Ou todo o contrario, porque como ben sabe a xente, eu son de Santa Comba, e cando eu estudiaba no Barrié, pues claro, tiña o meu grupo de amigos, e cando meus pais viñeron para Santiago, arrincaronme dese grupo de amigos, e meteronme nun cole aquí en Santiago, e claro, nunha excursión desas que estás dicindo ti, eu de repente topeime co meu antigo cole. E aí E que foi bando como colliches. Fun correndo cara a eles, en Tan, plan, tan, traidor. tan, Tireime a tan, eles, Vaya tan, traidor, tan, eh. tan, os tan, meus tan. amigos aí de Santa Cumbia, Santa Cumbia. a muerte, claro. Me encanta. Non, Pero sí, non sí. vales de espía. Pero fíxome gracia que dixeches, ir ao cine a ver películas culturais, empaparte de cultura, eu lembrome que as películas que nos levaban Chicos del coro. eran, peor, Cousas. un dentista en Alaska e cousas polo estilo. A nós non nos levaban a ver películas. Xa. Non nos levaban ao cine. Que raro. Íbamos velo CDG, de eso sí que me acordo, Centro Dramático Galego. No, eso tamén, pero despois a tamén. ver pelis, no. Sí, a Te nós sí. poñían nolas no cole. A Pero mellor Era aí na Veñes, Fundación A Banca, creo que se chama agora, esa que está aí Sí, al sí, lado. sí, sí. Está aquí cerca de aquí. Sí. Mira, non podemos pero- decir No, onde estamos. non podemos Ai, decir. bueno, Estamos vista. na Coruña, mellor. E Verdad. agora Hai unha pista aí. fixestesme pensar nunha cousa, é que nunca coincidimos co colegio de Melide. Eso era a propósito para que a sangre non chegase ao O río. mellor fan como nos partidos estes de risco, e din, estes centros non poden ir á mesma excursión. Totalmente. Separados. No, sí, sí. acaba de ser como algo que shock total, eh? Porque Melide, pues levades ben. Sí. Sí.
Pero es que neses momentos era no único caso non que se unían A, B, C, D. Todas as clases uníanse para combatir ao inimigo común, que era outro instituto. Porque de outra forma sempre había peleas entre Que clases. chulitos estos que veñen aquí e tal, non sei cuántos. Era como vencer o enemigo común e uníaste cada clase túa do instituto para loitar contra o instituto ajeno. Sí. E eso gustábame moito facelo. Identidade. Nese momento sentíaste por primeira vez Era ese colegio. defender a túa patria. A túa patria era o instituto. E dentro Ti de desas... onde eres? Do Ceib de Arzúa. Verdad? E xa Ti. sí, Verdad? xenerábanse como unhas tirrias internas sin vir a conto, claro, totalmente. Ese como de onde naceches? Nun hospital clínico. Íbamos preguntar, falaste só así de anécdotas potentes. Vos, algunha destas anécdotas que estades contando, se houbera redes sociais, terían a viralidade ou se faría super coñecido se se chega a gravar cun móvil? Sí, eu teño unha moi boa, que Conta aí. creo que aínda non a contei. Cando foi nunha excursión destas de campo, de granxa, de ir, non a Marsella ni nada desto, pero non recordo exactamente, pero era unha como de campo, de ir a facer un paseo, non sei. Entonces nos íbamos por ali, polo camiño, era un día que estaba bastante húmedo o ambiente, propio de Galicia, de primaveral, e a ver, igual é unha capa narrativa que creo que suma. Sí. E Que se note que escribes guios. Eu con, Sí, que estaba pensando tal eu con 3 ou cual. 4 rapaces máis quedámonos un pouco atrás porque vimos un mítico peche deste do pasto das vacas e tal, deste electrificado, non? Un pastor de toda a vida. De electrificado, Sí, chamase pastor eléctrico. Pois os pastores eléctricos eses. Pois decidimos poñernos ali a botar unha competición de saltos, a saltalo por encima. E bueno, Pero eso non iba subindo, o sea, o pastor estaba sempre ao mesmo nivel. nesa zona estaba en terreno xa, digamos, ¿no? Estaba fácil. Pero, a ver, tiña que considerable altura, éramos nenos, ahora de adulto igual o dou saltado mellor. Preparadevos que agora ven o contexto e a unión co que explicaches ao principio, entendo. Cal. Home, explicaches, era un día húmido na Galiza, non sei que, entendo que alguén esbarou algo, non? Sí e no. Ah, Pero Joder, de verdade. Bueno, Non cousa. podes dar datos que despois Remato- non teñen Claro. aquel na historia, No. despistas a xente. bueno, a humedade igual provocou que Eso queda moi bonito nos dosieres. Vale, Vale. acabo en 30 segundos, me quedan de historia. O caso que empezamos a competición de salto de vallao eléctrico, chámalle como queiras, que animo a que se incorporen algún concurso estos da Galega, é interesante. No salvaxe este concurso novo. Entonces, empezamos a saltar e hubo un dos rapaces que non é que tropezara, é que directamente saltou e quedou enganchado Hostia. polos Au. huevos. hostia. En concreto. Sí, quedou como... Tiños grandes, tío, solo polos huevos. No, quedou como de pé encima de pé co cable por entre as pernas, ¿no? Dando corriente. Meteulle corrientazo e nos estábamos un pouco mollados, igual iso contribúe a que lle dese máis corrientazo. É o amigo este Pero estéril que intentaste tes. axudalo. No, teño un amigo estéril, non o sabía. Era brome. Okay, Pero okay. intentaste axudalo porque ti sabes que, claro, Corre a corrente, No, claro. pero vos probastedes algunha vez a mítica de No. si é verdad, eu sí. A mí dame medo. E é verdad. Ok. É verdad. Non, si ti tocas Ah, sí, e agarras a outra persona que lle dá o calambrazo é o último Ah, que se sí? agarra da fila. Sí, é certo. Eu Sí, probei, sí. en Lema, cos meus primos. Ali onde estaban as vacas da miña tía, agarramos ali. Bueno, meteulle Por eso che preguntaba se axudárades. Meteulle en correntazo, soltou un berro, os profesores xiráronse así como os diplodocus, así de repente, e torceron o cuello e nada, castigados. Pero o chaval quedou ali teso No, ou non quedou axudaste? teso. No, A a ver, ver, eso non, moi potente non é. non é moi potente, pero faiche algo. Hostia, pero se vas a axudalo, caixa ti a corriente No, tamén. eu darílle unha patada, a ver se o tiro de aí. Cun pau, unha pedra. E ti tes así unha historia virable. Sí. Viri. Claro, Bueno. eso se o gravásemos, eu entendo que se gravase, ¿no? Sería un carne de viralidade, creo. Sí que o sería. Pero daquela non tiñamos móviles ni Grazas a Deus. nada. Gracias a Dios. Bueno, fala por ti, Eu Eu tiña un Nokia Bueno, eu das supernenas. Eu estaría preso se tivera móvil. Nokia da super. Tiña un Nokia das supernenas que tiña luces LED de arredor, No. que si podías solo chamar, Ai, sí, se me acordo, sí. podías solo chamar a papá, a mamá e a emergencias. Papá era azul, mamá era verde e emergencias era rojo. En serio? Si chamaba mamá, poñíase verde. Si chamaba papá, azul. Emergencias, rojo. O sea, non chamaba nunca Sí, emergencias claro. a mí, pero... Sí, imagínate. Oye, Lidia, mira que te estamos chamando aquí, son todos. Pero eu tiña ese Nokia. Solo valía para eso. E Ah, para que xogar bo. ao Snake. Era porque Vale, valía. ben. E, eu non sei se sería algo viral. Pero penso na narrativa
e dá cague. Dá así como, sabes? Fomos ás CIES. Mítico viaxe ás CIES. Toda a cuadrilla. O cine no, pero van ás CIES. Fomos ás CIES, efectivamente. Claro. E además íbamos poucos, porque éramos poucos. E daquelas eu nadaba. Eu era, bueno, facía natación, xa sabedes. E iba ca miña mellor amiga naquel momento que se chamaba Alicia. E nadábamos as dúas. Entonces quixámonos facer as cholitas. Entonces, houve un momento que nos deron así como hora aleatoria, é dicir, facede o que vos que irades. E metímonos na auga, que está fría de carallo sempre, e dixemos, e se vamos hasta a boia? Venga, vamos hasta a boia. Fomos hasta a boia, e cando estábamos na boia, sacámonos as partes de arriba e nos, ué, que chegamos aquí, non sei que, tal. Bueno, volvimos. Todo ben, as profesoras botaronnos a bronca porque non tiñamos que ter feito eso, dixeron que non nos alonxáramos da orilla, basicamente, porque creo que elas nadar non nadaban, se nos pasaba algo. Corría conta da socorrista ou do Son socorrista. funcionaria, a min isto non me No, toca. claro, eu non me vou meter. Efectivamente. E xa bastante estou facendo que estar aquí. Que pasou? Co día siguiente, estaba eu comendo na casa da miña abuela, telediario posto, tiburón blanco acecha las orillas de las CIES e non. Ño, Que estaría onte ali dicindo estas tipas son gilipollas, non me merece a pena nin probar a carne. No, que fácil, ¿Sabes? que fácil, non o Que quero tan presa fácil. fácil. Eu necesito un pouco de dificultade, porque senón non me sabe ben. Sabes o que pensei que ibas a decir? Que? En plan, estou ca miña amiga iba a decir, e seguimos hasta Vigo. Sí, home, cágome pola pata baixo. Ela sí que lle cundía mazo facer os rollos estes Sabes, de mar aberto e tal, pero Mima, pero un tiburón branco andaba por aquí. te lo juro, Mima. por mi vida, cagueime viva. Pero viva. cagachestes a casa xa fora de peligro. Sabes o que Pero, pensaría? e se estaba ali o tiburón? Eu imaginaba o tiburón así mirando pa nós, dicindo, non me vale a pena. Pero no momento estabas tranquila. Carne ruín, non me vale a pena. No, eu creo, o que pensaba era que, claro, como non tiñades medo, porque hai quen di, creo que sale na película de Aníbal, que di que el, para facer a carne ben e tal, necesita que sentir que como que o medo e esa tensión fai que a carne sepa mellor. Eso, Xa os que ves, matan pola o porco adrenalina e na tal. casa, dilo. Claro, entonces matan cando o teu corpo está como nesa tensión. Entonces o tiburón, claro, estaba de salir de risas, tan alegres. Relajaditas. Di, esta carne non sabe a nada. Pois eso. Viral non era, pero a historia ten chicha. Eu alegrome de que non houvese móviles, porque unha vez preguntaranlle, creo que era Will Smith, porque o seu fillo fixera unha tontería e Sí. gravarase. Mítico que uns chavales se gravan facendo unha parvada e a suben ás redes para despois, anos máis tarde, arrepentirse. E preguntaranlle a Will Smith se vía ben que o seu fillo fixera iso e se el o faría. E dicía Will Smith, nós facíamolo, pero é que non o grababa. Xa ves. Cousas peores cosas se fixeron. Bueno, eu podía graválo co meu Nokia 3 píxeles mínimo. Ah, bueno, tiña cámara tamén. Sí, flipa. E seguro que aguantaba auga, eses Nokias aguantaban todo. pero vamos, Eso seguro. era plomo. Vamos facer un test Ai, xa acabou isto, Sí, todo. sí. Pasou moi rápido, Que verdad? tristeza. Eu quería mencionar Pasou unha, como unha excursión. unha así. cousa máis que tiña aí A unha... ver, que? No, 30 segundos. O tema da Semana Branca, sabes? Que non sabedes o que é? Non. Ah, Non pois... sei. Que é eso de semana? Vale, eu tampouco no seu momento Na vida? No, é algo que fan eu pensei, bueno, primeiro conto o que era, o que é de verdad. É o que fan moitos institutos ou colexios, collen como unha semana de festivo agora nestas datas, febreiro, marzo e tal, como para empatar festivos. Que logo non teñen, Caramba. porque esos festivos logo coinciden en verán. Porque os festivos locais neses sitios, sobre todo en comunidades autónomas como Madrid, Andalucía e tal, entonces facen unha semana branca. Ten ese nome porque suele coincidir con inverno e aproveitase para ir a esquiar e todo eso. Ah, Pois eu amigo. pensei que a Semana Branca, aquí en Galicia, é menos... Hai algún sitio que a fai, pero é menos Aí vai. posible. Eu pensei que a Semana Branca, aparte de que Aí vai. era como un rollo de... Pensaba que era un rollo desto de pijos que iban a esquiar, O mandar sea. os fillos para ensinarlles a esquiar, Sí. ese deporte de élite e tal, tamén pensaba que iban a probar outras cousas. Claro. Xa me Outras imaginaba. sustancias. E pensaba que era un pack completo, no? Esquí... En Vila García. Sí. Sí, mira, García. Os pais eran panadeiros, non? A mítica. Vale, vou a facer un test super rápido para poñervos a prova e saber que tan que sodes mal, a nestas mí isto viaxes escolares. Vale. Non hai respostas nin correctas nin correctas. Que pacífico eres. Sí, aquí Bueno, é comparado pasalo ca ben. guerra que houve Home, iba outra che vez, que veu que se liou No outro programa día anterior. paradísimo. ¡No, fallaches, fillo da puta! E que de 10 preguntas acertamos unha entre os dous. Perdón, Martín. Acertamos dúas. No, acertei unha e ti cero. Bueno, hubo empate. E despois as que Hubo as que empate, perdeu hubo empate, este. Hubo empate. Porque No, a verdade, ganou ganou porque eu seguí fallei, ganando a por verdade. unha. En fin, dalle o test. Vale, vamos a facer un pequeno test e tedesme que responder
responder super rápido se escolledes entre estas opcións que vos vou a surtir. Vale. Vale. Comezamos. Con quen intentaba sentarte no autobús? A, co teu mellor amigo, custase o que custase. B, con quen fose, sempre que estivese na parte de atrás. C, soiñas para ir só dormindo tranquilo no bus. E D, daba igual, porque sempre che tocaba ao lado dun profe. Eu non hai outra que poñan o co que non cheire mal. No, tens que escoller. De, Rápido, rápido, que rápido. eu fiábame deso. Eu que se cheirabas ben, eu sentaba a mí. Soiño, vas. Pois soiño. Eu hasta aos 14 co profesor porque era o que levaba as bolsas para vomitar. Ah, claro. Continuamos. Que comida levabas para o xantar? Un bocata de chourizo que fixese miña boa. B, un arsenal de gusanitos e chocolatinas para compartir. C, nada, sempre confiaba en alguén que me invitase. Ese pode ser Miguel, claramente. Ruchas. D, o típico menú preparado con froita, tupper, todo. Sí, eu Ti son eres esa. Eu son esa de... Mais D e B. E non iba a un cole privado. No. Traca, matraca. Arzúa É que sabes o problema deso, que eu ao principio levaba, pero como acababa repartindo, como que quedaba, porque ao final non repartes con unha persoa, porque sintes mal, repartes con moitas, entonces para non repartir chegou un punto en que non levaba nada. Nos facíamos a Pasaba mítica... fame, sabe? Prefería pasar fame que empezar a darlle a todo o mundo. Nos facíamos a mítica de negociar o tipo de bocadillo que che tocara. Mema. En plan, sabes? A min chourizo, pois a min xamón, cámbiasme, mitad. O capitalismo moi sóbit, pero ao final o mercado impoñías, A fame, chaval. Vale, continuamos. En que tipo de excursión eras máis feliz? Parque de atraccións, adrenalina a tope. B, nunha granxa escolar, porque podías facer o parvo como fan os animais. C, cidades históricas, pero só polos momentos libres. E D, calquera mentres non houvese un guía monitor pesado. A última, eu as de comida. Vale. As que así non te clavar a merenda, é un win-win. Vale. Todas. Mentras perdese clase, todo estaba correcto. Cuarta pregunta. Cal foi o momento máis vergoñento dunha viaxe? A, perderte e acabar noutro grupo escolar. Esa é mítica, Esa é mítica. É mítica. B, vomitar no autobús e converterte nun héroe traxicómico da excursión. C, que o profe che fixese cantar polo micro do autobús, a min pasoume. D, No. comprar un recordo ridículo e arrepentirte despois de sair da tenda. Ai, xa se me olvidou a primeira. Parque de atraccións. Eu creo que No, gomit. perdón, perderse Esa é e acabar anterior. no Ah. colexo. Eu creo que vomitar, Eu pasaba fatal, de verdad. O sea, era como... Quen vai a ligar despois que vomitou? Sabes, en plan, a quen lle metou boca despois? Guapo. Por eso despois quería buscar o que tiña chicles. Non había mote para eso. Non, por eso- ningún tipo Nunca me puxeron mote, a verdad. Nunca. Por eso te quería sentar comigo para coller os chicles. E por E marchar para atrás. E ti? Eu pasaba vergoña toda xa por ser como son, entonces non podía librarme. Dios, mema, que melodramático. Eso é un Hamlet moderno. Vale. Última derradeira pregunta. Sí. Se tivésedes que describir os baños públicos das excursións cunha soa palabra, incluímos baños de autobuses, porque Claro. cando eran viaxes longas tiñan Buah, baño. xa ves. A, terroríficos. B, evitables. C, aventurosos. E D, inesquecibles. E todos sabemos pola razón que era inesquecible. Aventura, tirarte aí a aventura, intentar volver sen xérmenes, intacto, vivo en... Moi ben. Sí, Eu metolle aí a veces de unha E. non hai. Non hai Pero metolle eu. Ai, vai inventar. E punto. Pois día. Me cajocho. Me Ou me carrocho. Teñen o mismo olor, a mesma humedad, a mesma suciedade. E non te olvidas deles con facilidade. Ño, que pareado máis Con bonito. este como era? Con este pareado... Nada. Moi a justo me ha quedado, eu que sei como era. E a mitade estaban averiados. A mitade estaban completamente averiados. Pues nada, rematamos este bonito programa sin antes Sí. dicir... Sí, E en tempo. no, fora de tempo. Sin antes decir que falamos aquí moito de chulearse de temas de autobús, de que somos os que vamos no medio, somos non sei que. Pero os mequemeques fomos en autobús a gala youtubeiras deste ano. Este pouco E se... os mequemeque foron atrás en plan chungos, en plan do autobús,
Ah, bueno, podemos contar cousas desa viaxe. Para, no. Pero, que está superben pero fiado. fomos atrás de chungos. Deberíades de contar, sí. Para. Que me estou acordando dunha cousa. Do que, por que parou un autobús? No, Que? que nos deixamos na ranchera do autobús. É verdad. É unha adivinanza. Despois deste problema técnico continuamos. Espera, vou facer o acting outra vez. Espera. Que me estou acordando. Para aí. Eso é o nome de... Que che fixen eu a ti, alipollas? Espera. Que me estou acordando de que na ranchera dos youtubeiras deixamos nós unha adivinanza escondida no asunto este que non sei como se chama, que é para pousar o vaso ou un mini libro nin de... Mesa pregable. Mesa pregable. Sí. E si alguén vai na ranchera de algún autobús e lle dá por mirar aí, que nos mande fotinchi e nos diga como resolveu esa adivinanza. Pero non vades dar pistas, ¿no? De que tipo de bus... No. Non me acordo nin como era o color do tampouco. autobús. Claro. Pero Mima, aí vades vos, espero que o limpasen. No, temos vídeo deso, Temos vídeo. Hombre, sí. Pero non saiu a luz. Han de pensar que isto está Vale, preparado. eu non estiven, eu non estiven para cousas legais que poden vir, eu Pois non mira, estiven nesa excursión. nese autobús íbamos os meque na última fileira, Eu non. Xavi literalmente en posición horizontal, Sí, iba todo o dormindo. camiño. Iba en modo feto. Xogando a Pokémon. Íbamos abrindo sobres de Pokémon. Íbamos detrás. Temos que decir que se arrastramos a todos porque viñeron para atrás. Totalmente. Estaban Vamos. diantes e viñéronse para atrás. Creamos tendencia. Sí. Pasou algo chungo. Que o autobús, íbamos de noite, o autobús parou no medio da autoestrada Santa nunha noite húmida, típica en Galiza. Yes, típica galaico. Isto Pero- é importante para o desencadeamento Sí. da Sí. historia. Vale? O autobús parou ali e de repente di Andrea, que era parte do xurado, di: "É tráfico, poñedemos os cinturón." Me surgeu o pánico nese bus dunha maneira. Eu esta xa co cinturón xa. No, eu non atopaba o cinto. Non atopaba o todos cinto. No, que non atopaba o cinto era eu que iba no medio. Ah, porque che collerei o teu. Pode marcado ser. do outro lado. Pode ser que me colleras ti o No. cinto. Xavi poñendo o cinto en horizontal. Non houbo solidaridade, ninguna. No, é todo o mundo correndo. Despois, Correndo no María de Prado Rúa querendo baixar vestida de negro a ver que pasaba. No, vestida de negro no. Con unha chaqueta que era peluxe que lle dixen eu. Ahora mismo, con este outfit que me levas, crúzala a autovía e confúndente con jabalí probablemente. non é o momento. É verdad, era un... Pero ela, salvadora do pueblo, oiche? Sí. E en Foi a tacóns. única que se moveu. E en tacóns. Estou de acordo. E eu creo que quería facer un vídeo. Porque baixaba co móvil moi Hai predisposta. que monetizar todo, hasta Sí, no sí. última E suspiro. todo o mundo asustadísimo. Sí. Andrea que se inventou eso, porque saiu dai abaixo, Ah, e de repente o conductor do autobús, tamén conocido como autobusero, baixou do autobús correndo cara atrás. Co porque- chaleco. Co chaleco, moi responsable o señor. Totalmente. Baixou correndo para ver que pasaba, porque había un coche parado no carril contrario, pensamos autoestrada, dous carrís para un lado e Sí, outro para... E foi ver que lle pasaba, porque No, pero viu... estaba no no carril contrario, pero non man. no que ven, claro, da Claro, propia man. Claro. O sea, fixo os 4 intermitentes do outro lado. Porque o señor, o conductor do autobús, viu que dese coche había unha persoa que caera como do coche, como que abriron a porta e estaba como desmayada. E claro, foi socorrelo. Pode ser a misión de socorro, claro. E que pasou? Sí, o ves. Pues nada, simplemente era un borracho vomitando no medio da autoestrada que despois nos adiantou. No, pero aquí faltouche unha pequena pero era información. o copiloto, non era o que conducía. No, era o no. señor borracho E conducía el tamén. e conducía. No, Dios mío. Sí. No, pero espérate, porque houve un momento no que eu de repente, cando o tipi, bueno, o noso autobusero Viva volveu noso de volta e vin pasar alguén por diante do coche. Non sei se vos acordades. Madre mía. E Pero quen eso era? era un círculo. Era él, andaba por ali, que despois dixemos que Ah, iba... foi mexar. Que foi mexar? Na autoestrada. Dixo el, pareceme bo sitio para parar e Ora mexar. xa parei. Pero non parou no arcén, parou no lado contrario. Caía a man. Claro. Pero que peligro ese. Sí, un Moitísimo. temerario. Sí, sí. Para matar a alguén, é que O xuro. caso é que despois volvimos quitar os cintos. Eu creo que non. Pero sí, a verdade que foi unha experiencia bastante chula. Ver un autobús cheo de xente creadora, aí do máis variopinta,
mirando como un señor mexaba. Bueno, E creando hipótesis super aleatorias Y do claro, que podía ser. es que era descarne de cañón. Igual querían eliminar a todos xuntos, sabes? Imagínate, que querían borrar de Galicia a todos. Imaginaste que ese autobús se estrellara contra ese coche Tranquilo. e morrer aí media Que comunidade, catástrofe. Non pasa nada. media comunidade Non pasa creadora. nada. Eu e Martín seguiríamos cos meque. Sí, sí, sí. Ah, pues sí. Imagíname. Chorando, Vos por eso veas, sí. Claro, pero eso temos pactado, por eso sempre se queda un. como se na acaso lles familia, pasa algo como na ao familia resto- real. Claro, Sí, sí. ten que quedar un en terra, ¿no? Por si acaso Sí, por ocurre fixate, é algo. verdad, en todos os premios así aos que imos, non vamos todos. Non vamos Sempre todos. falta Alguén alguén. ten que manter o legado, Sí, sí, porque sí, ocurre estoy de algo acuerdo. neses premios, porque igual alguén por envidia te pode pegar un tiro. Bueno, que levamos xa moitísimo tempo. Isto ten que rematar xa. Oh, Jesús, Así por que hai que despedirse, así que nada. Despedirse. Vamos xa. Así que nada, 1 millón a Miguel, 1 millón a Lidia e 1 millón a Martín e sobre todo 1 millón a todas vos por aguantar 40 minutos de podcast aquí sin interrumpido. Bueno, interrumpido un pouquiño con ese fallo técnico que houve antes. Eso está Pero arranxado, eso non se Xa nota. está solucionado. Así que nada, moitísimas grazas por escoitarnos e vémonos a semana que ve. Así que nada, sede moi felices. Agur. Chao, chao.